Rianxo respira xa Nadal. O Concello deseñou un amplo e variado cartel de actividades dirixidas a todo tipo de públicos. Teatro, obradoiros ou música cos festivais das distintas agrupacións locais, entre as que se atopan a propia Escola de Música Municipal, serán algúns dos pratos fortes, pero non os únicos. Para os máis pequenos, dende o 22 de decembro e ata o 3 de xaneiro, haberá obradoiros, xogos e hinchables no pabillón municipal. A partir do lunes próximo teremos todos os días, excepto os festivos, que cambia o horario, pero todos os días pola tarde teremos actividades no pabillón municipal José Manuel Abuín Chema para que, bueno, pues eso, os rapaces e as rapazas pues, poidan disfrutar de distintos hinchables, contacontos, etcétera, etcétera, dando por suposto tamén que é moi probable que meteorolóxicamente o tempo non acompañe, por tanto, por eso prevemos naquela localización. Outro dos puntos de interese desta fin de semana será o mercado de Nadal. Teremos tamén este fin de semana, xa orientado, como se comentaba, pues orientado a promover o comercio, promover tamén o consumo local. Teremos no mercado municipal un mercado do Nadal, no que, por suposto, estarán os praxeiros, as praxeiras que habitualmente están no mercado, pero que contaremos tamén con distintos postos de produtos comestibles, pero tamén de artesanía, etcétera, etcétera. Un mercado de Nadal que además contará con distintas actividades, con distintos obradoiros para animar a que se visite, con a decoración especial e demais, que, como dixo, será este fin de semana, do 19 ao 21. O fin de incentivar o comercio e promover o consumo na localidade, o Concello volve a desenvolver tamén a campaña Merca Concilia. Poñemos en funcionamento o que chamamos como Merca Concilia, un sistema de bonos que busca premiar a aquelas persoas que mercan nos comercios de Rianxo, non? Aquela persoa que vai facer unhas compras durante estes días, pois poderá deixar o seu fillo ou a súa filla na escola infantil a Jarimo totalmente gratis durante un período de 2 horas, pois para que ali tamén disfrute en compañía de outros rapaces e rapazas de tamén un par de horas de entretemento e de diversión, non? A estas actividades sumaránse outras máis habituais, como é a festa de fin de ano promovida polas guadalupeñas ou a propia cabalgata de Reis.